A edición do 2018 pasará á historia como unha das máis rápidas do Gran Premio Internacional de Marcha Atlética Cantóns da Coruña, na que se exhibiron os favoritos da elite mundial e na que tamén brillou o atletismo español. Unha proba que cumpriu 32 anos celebrándose de xeito ininterrompido, mérito da Federación Galega de Atletismo e dun circuito dos máis aprezados polos atletas, por tratarse dun percorrido urbán en pleno centro da Coruña que garante afeccionados seguindo e animando a proba, e tamén polo deseño, 20 voltas a un circuito dun quilómetro sen desniveis que adoita permitir grandes marcas. De feito, aínda está vixente como plusmarca mundial o tempo que fixo a chinesa Liu Hong na edición de 2014. Así é que a participación na Coruña sempre é do máis alto nivel. A esta edición acudiron moitos atletas buscando as últimas prazas pro europeo, pero tamén o actual campeón do mundo, o colombiano Eider Arévalo, a potente selección chinesa coa subcampeoa olímpica Shen Yi como gran favorita, ou a escadra xaponesa, que se prepara como anfitrioa dos Xogos Olímpicos. Na proba masculina, o potencial dos competidores deu unha carreira igualada e emocionante que se resolvería ao sprint. Durante os 10 primeiros quilómetros marchou en cabeza un pelotón cos mellores, con Eider Arévalo, co tres veces campeón de España Álvaro Martín, que aspiraba a revalidar o trofeo, co ex campeón do mundo e tamén español Miguel Ángel López, coa escadra xaponesa que traía as mellores marcas da temporada, ou co chinés Jin Xiangqian. Vixiábanse todos mutuamente, calculando forzas rivais e anulando tímidos intentos de fuga, pero cara ao final da proba empezaron os ataques serios e metido en todos eles estaba a gran promesa presente xa da marcha española, Diego García Camino. O campeón de Europa sub-23 seguiu primeiro a estela de Álvaro Martín e cando esa tirada non prosperou, despois foi o único capaz de emular o cambio de ritmo que deu Eider Arévalo. O colombiano e o madrileño marcaron distancia cos demais e acabaron decidindo o gañador nun emocionante sprint final que seguiron xa a distancia os xaponeses Akihiro Noda e Masatora Kawano, cuarto e quinto. Llega na primeira posición Eider Arévalo. Unha hora 19 minutos 14 segundos foi o tempo do campeón do mundo colombiano. 4 segundos máis empregou Diego García, un segundo posto que lle soubo a gloria, plusmarca española sub-23 e pase ao europeo. Es cierto que hoy he hecho una marca que yo no la esperaba para nada. Ha sido récord sub-23, récord de España sub-23, que bueno, así diciéndolo no parece que tenga tanto valor, pero tiene un valor simbólico muy importante porque este récord era de Valentín Massana, de un medallista olímpico, de un campeón del mundo, de una estrella de la marcha, ¿no? Y llevaba, pues no sé si 2 décadas o 3 sin ser batido. Y vamos, yo era de esas marcas que ves ahí en los tablones de récords y dices, joder, esta va a estar aquí para siempre. Pero bueno, se tiene que dar un día como hoy, donde venga con muy buen entrenamiento, con muchas ganas, con un clima tan bueno como este, con un circuito tan bueno como este y con gente que venga luchándome al lado para digamos, pues meterme ese puntito de más que se necesita para darlo todo. Hoy he tenido la suerte de tener al campeón del mundo aquí, Eider Arévalo, que al final me ha ganado, pero bueno, me ha ganado, pero ha hecho que hasta el final estuviera peleando y de esa manera haya podido conseguir la marca esperada. Eider Arévalo tamén acadaba un éxito persoal, quedara a un paso do podio na Coruña en 2014 e 2016. Sí, estuvo fuerte, el clima se prestó muchísimo, el circuito es muy bueno, siempre me ha gustado venir a competir a La Coruña y gracias a Dios pues fue una muy buena marca para este año que no había bajado de hora 20 y bueno, siempre nos hemos preparado para esto y estoy muy feliz de haber logrado este triunfo. Y ahora, bueno, sigue los centroamericanos en Colombia, en Barranquilla, y ya seguir preparando para el siguiente año Doha. Na proba feminina, Shen Yi Qiyan realizou unha exhibición. A tradicional superioridade das atletas chinesas nos cantóns evidenciouse unha vez máis coa subcampeoa olímpica en Londres, que chegaba como favorita coa mellor marca da temporada. Na primeira volta xa deixou atrás ao resto de competidoras, só a colombiana Sandra Arenas conseguía seguir o ritmo marcado pola asiática, pero unha sanción de 2 minutos en pit lane deixaría fora de combate. Son as marchadoras, 2 minutos terá que estar aí nesta zona de pit lane. A moita distancia da cabeza librouse outra batalla e a outra exhibición da tarde deuna Julie Takacs. Inesperada, a española de orixe húngara foi a sorpresa da carreira, non polo seu potencial, ela xa é experta na proba dos cantóns, senón porque agora a súa especialidade está a ser a gran distancia e é a actual campioa de España dos 50 quilómetros, pero destapouse como a plusmarquista da temporada nos 20. Julie Takacs deixou no camiño a actual campioa de España, María Pérez. De 5, 1 hora 26, 26, aí está. Forte aplauso para esta atleta chinesa. A meta corou como nova raíña dos cantóns a Senji Kiyang, coa que resultou ser a súa mellor marca da temporada e segundo mellor tempo da súa vida nos 20 quilómetros marcha, 1 hora 26 minutos e 28 segundos. Foi este o seu terceiro podio nos cantóns, onde fora segunda en 2015 e 2016, sempre detrás da súa compatriota Liu Hong. No segundo posto, case un minuto despois, cruzou a meta Julie Takacs, tamén emocionada coa súa mellor marca persoal e mellor marca española da temporada, un 27.56, que lle fai cuestionar o seu futuro inmediato. Irá ao europeo, pero a 20 ou a 50 quilómetros en Berlín. Bueno, como no me esperaba este resultado, para nada, y he hecho como casi un minuto, bueno, he hecho mejor marca española en los 20 kilómetros también. Pues la verdad es que no lo sé. Voy a hablar con mi equipo estos días y a ver qué hacemos. Mi idea era hacerle el 50, está claro, en Berlín, porque ya tenía la plaza, pero con este resultado, no sé yo. Tengo dudas. Hace un mes hice el 50 en la Copa del Mundo y la verdad es que me recuperé bastante bien. Bajamos del volumen y metimos un poco de velocidad para que saliera bien este 20. Y parece que se me ha dado bien. Case 2 minutos despois de Takacs entrou a portuguesa Ana Cabeciña, terceiro posto do podio. Salientable tamén o papel da galega Antía Chamosa, que marchou a metade da proba acompañada pola lucense Leire Aramburu, ambas as dúas de categoría júnior. Nas últimas voltas, a pontevedresa, debutante na distancia, sentiuse capaz dun cambio de ritmo e acabou batendo o récord galego sub-20 cun tempo de 1 hora e 44 minutos. Gran temporada de Antía, de 18 anos, que viña de ser a mellor española no Mundial Júnior. Muy bien, era mi primer 20 kilómetros, no sabía muy bien cómo iba a ir la competición. La verdad, salí ahí con Leire a nuestro ritmo, despacio, controlando. Y yo me vi con fuerzas y subí el ritmo y la verdad muy bien, era un 20 de prueba para el próximo año que van a tocar más 20 kilómetros. Y hice creo que 1 hora 43, mucho. Que bueno, la verdad muy bien, porque me esperaba más y nada, muy contenta. Y con la élite, con la gente animando, porque la verdad es que hay mucho ambiente y se agradece esas 20 vueltas que no daban pasado con todo el mundo animando, estoy muy contenta. Deste xeito coroáronse os novos reis do Gran Premio Internacional de Marcha Atlética Cantóns da Coruña, que leva o nome de Sergio Vázquez, quen foi fundador desta proba. Alí estivo para despedir esta 32ª edición, outra edición de nivel. Este fantástico podio, quen sabe si non estaremos diante de algún dos posibles campións olímpicos. E realmente moi satisfeitos por este Gran Premio, 32 anos de historia, 32 anos de brillantez, e hoxe con marcas moi importantes. Na categoría masculina, victoria do campeón do mundo a un fantástico atleta español que é Diego García, que fixo ademais un récord histórico de Valentín Masana, récord sub-23 de España, con 1 hora 19 minutos 15 segundos, e tamén na categoría femenina, pois unha gran actuación da chinesa e tamén a española Julia Takacs, fixo un gran rexistro de 1 hora 27:51. Polo tanto, creo que foi un gran espectáculo, houbo moita xente, as condicións ambientais foron moi propicias para a consecución de rexistros importantes e, por conseguinte, pois gran alegría dende a Federación Galega de Atletismo. A satisfacción do presidente da Federación Galega, organizador, que tamén deu exemplo na proba previa ao Gran Premio. Unha marcha popular de 2 quilómetros, solidaria coa cociña económica e para promocionar o deporte da marcha atlética.